un día os mellores diste barrio mataron un gato a tiros e o meteron nun saco. Vai o gato metido nun saco. Bueno, esa roda que está ali colgada pois é un símbolo da roda. Cando salíamos dos traballos, pois nos poñíamos nunha mesa redonda a cantar e dai naceu a roda. A min gustábame antes cando iba polos camiños escoitaba ese... Este é unha roda dun carro de bois coa súa lamia de ferro, pero é tamén o símbolo noso. É o símbolo, é un círculo, é a concreción da música da roda. Nos finales dos 70 había dúas cuestións. Cantábase moito nos bares. Sobre todo os mariñeiros. A xente que viña do mar, que botaba nas mareas 5, 6 meses, 4 meses, ao chegar a terra tiñan cartos, non tiñan nada que facer, pasaban o tempo pola calle tomando viño e tal, e cantaban, e nós liámonos con eles. Eu era o único estudiante que había. 35 anos de actividade ininterrumpida, pois é algo inaudito prácticamente na música galega, sendo ademais como é un grupo de folk vocal. Entre amigos e arredor dunha mesa redonda naceu un dos grupos máis importantes da música tradicional galega. Cantaban o Miudiño, o Gato e o Pousa Pousa. Conseguiron gravalos neste disco. Era o ano 77 e uns rapaces de 20 e poucos anos elevaban a canción de taberna a súa máxima expresión. A medida que aquelas cancións se transformaban en himnos informais, a Roda editaba máis dunha dúcia de discos, conseguía multitude de premios e abarrotaba prazas e auditorios de todo Galicia e medio mundo. Ao longo destos 35 anos ininterrompidos, a Roda creou parte da iconografía musical galega a partir dun son que nos achega ás nosas raíces máis profundas, máis populares e máis nosas. A Roda que en Galicia, pois, é un emblema da galeguidade do canto galego. Son un gran forofo da Roda, é máis, vamos a ver, a Roda é totalmente diferente que son os músicos. En directo é como máis me gusta, é como mellor cantan. A Roda, para mí, no noso estilo, se é unha cadena que está aí nivelada e me parece que ainda sigue. Sigue. Non sei que non morreu o fin. E seguirá. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, e non me toquen aquela cousa. E pousa, silla, e non me toquen aquela cousiña. E pousa, e non me toquen aquela cousa. E pousa, silla, e non me toquen aquela cousiña. O Manolillo levaron preso porque andaba co carallo teso. O Manolillo levaron preso porque andaba co carallo teso. O Manolillo pasía moi ben do seu carallo, non manda ninguén. O Manolillo pasía moi ben do seu carallo, non manda ninguén. E pousa, e non me toquen aquela cousa. E pousa, silla, e non me toquen aquela cousiña. E pousa, e non me toquen aquela cousa. E pousa, silla, e non me toquen aquela cousiña. A Roda é un grupo que recolle unha tradición moi concreta que se daba en toda Galicia e nesta zona en particular. A tradición concreta do canto tabernario nas tabernas, do canto desenfadado dos mariñeiros, dos obreiros despois do traballo, particularmente de homes que se reunían para tomar algo e desenfadadamente cantar. Ten en conta que nós nacemos ao mesmo tempo que nacía a democracia en España. Éramos tres grupos principales, Miñadoiro, Fusión Orbentos e nós, que sempre nos levamos moi ben. Entonces, cando morreu Franco, digamos, os grupos de música, a xente que cantaba, parece que se sentía obligado un pouco a utilizar a canción como testemunha social en contra do réxime, non?
Coa chegada da democracia, a sociedade galega pedía cambios e botábase a rúa reclamando reformas como a normalización do idioma e da cultura galega. Eran tempos de agitación e cantautores galegos aparecían en recitais e concertos con cancións de ton marcadamente político. Eran os tempos da canción protesta, pero unha serie de amigos decidiron darlle un xiro musical desenfadado àquela sociedade. Fixérono a través de cancións populares e incluso con humor, a canción do gato da Probadelo. O contexto foron as tascas da Rúa do Príncipe de Vigo, como a Desaparecida Viuda ou o Chabolas. Un dos bares de Vigo onde naceu o grupo foi este, dos máis importantes, xunto coa Viuda e co Eligio, quizás este o núcleo donde máis tempo botábamos daquela cantando. Hola, que tal Milagros? Ben. Son eu. E quen eres? Son eu, carallo, Luís. Ai, Luisinho, que non te conocía, que gordo estás, meu filho. Como que gordo estou? Estás Gorda estás ti? Eu tamén. Gordo. Podemos insultar os dous, Gordo, Pois acabo de perder 5 kilos. Sí? Como estarías antes, Que maravilla, Bueno, que tal? Veñamos a ver o lugar onde cantábamos con a Roda aquí hai 30 Hombre, anos. claro. Donde se empezó a Roda, Sí, señora. Desde ali detrás da calle... como era? Rúa Alta? Sí, señor, do Bar Novo. Do Bar Novo? Que xa morreu, Modesto. Modesto. E viñedes pa aquí, e aquí menudas festas que fixemos. Sí, señor. Te acordas? No ano 76, 75, 77... Ui, madre querida. Eu tiña unha melena... Mira, es que tamén o facía que nos unha pipa de viño de 250 litros diarios, pero tiñamos que andar as empleadas e máis eu metidas por debaixo por entre medio da xente agachadiñas para poder pasar, porque a xente facía cola por ali para poder entrar e facía cola por detrás. Isto era... Éramos como os Beatles. Mi madre querida, que ben o pasamos. Foron uns anos maravillosos, Vai o gato metido nun saco, ai gatiño xa non volve máis. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe, vai o gato metido nun saco. Tu versión de hermanos de Jesús Bamontes. Eu sou irmão de Suso, claro, que viñamos daquela os dous. Sí, por fe. Xa pasaron máis de 30 anos, Juan. Sí, éramos uns críos. Non ver moitas veces. Éramos... Éramos nenos. O Susiño ten que estar no ceo. Suso está no ceo, claro, está no ceo. Ten que estar no ceo porque o Susiño era un ángel. Suso Bahamonde era irmán de Luís e un dos cantautores máis importantes da canción protesta galega dos 70. Daquela xa comezaba a gravar discos e foi a través de amigos cando unha discográfica entraba en contacto co seu irmán Luís para gravar o primeiro disco da Roda. Había gaita, percusión, guitarra e unhas voces máxicas. No 78 foi o premio da crítica galega e o máis vendido da historia de Galicia. 35 anos despois, no mesmo lugar onde fixeron a foto da antiga portada, atopamos a Roda de hoxe con Fito á fronte, o único membro actual que estivo na fundación do grupo. En 15 días tuvamos que arranchar todo, buscar personal. Hubo que facer unha selección das voces máis, digamos, das que servían. Eso tocou a min. Era eu o barítono, Fito era o baixo, que ainda é, o que está ahora. Aí foi o primeiro a Roda, que foi o que gravamos o Pousa Pousa, o Gato, todos os grandes éxitos. Ni nós mesmos pensábamos que iba a triunfar. Foi unha coña que fixemos por gravar un disco, apareceu a posibilidade de cantar, de gravar, e foi un... Fíjate que eu collín e gravei o disco e marchei para a Mili. E non sei como quedei tan ben. Tuvamos un éxito de carallo. De todos os xeitos, a mesa redonda era aquilo como era. Arredor dunha mesa redonda, arredor dunha roda canta, arredor dunha mesa redonda. Eu xa non estou aí metido, teño moita amistad con eles, pero bueno, polo menos me queda a satisfacción de haber estado no principio no grupo fundador inicial, non? E sobre todo, como irmão, que xa morreu pobre, pero creo que foi o auténtico armadanzas do tinglado foi el, porque daquela foi o único que tiña inquietudes musicales un pouco organizadas, non como a nós que teñamos a música como un puro divertimento. Hecho un andar miudiño, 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 o que eu traio. Hecho un andar miudiño, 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 o
cheira de viño, de auga non bebo, mira, mira Marusilla, mira, mira como eu veño. Eu traio unha borracheira de viño, de auga non bebo, mira, mira Marusilla, mira, mira como eu veño. Das dúcia de cancións galegas máis importantes ou máis coñecidas ou máis populares, a Roda polo menos é culpable de 3, porque as Rodas son os primeiros que versionaron discográficamente esas pezas. Estou referíndome ao Miudiño, o Gato e o Pousa Pousa. Temos moitas cancións, non só esas que se fixeron moi famosas, senón moitas cancións que fomos recollendo polos pueblos, porque recorrimos toda a xeografía galega cantando. Durante moitos anos recorrimos moitas aldeas, moitos pueblos cantando. E moitas veces cobrando, outras veces sin cobrar. Lévame, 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 lévame a beira do mar, lévame, meu queridinho, que eu tamén quero bailar. Lévame, lévame, lévame. Non foi ata despois da primeira grabación no 77 cando os amigos da Roda decidiron formar o grupo para cantar as cancións do disco polas vilas e cidades de Galicia. A conexión da Roda coa sociedade galega foi inmediata e ali onde ían enchían prazas, campos da festa ou auditorios e consagrábanse formando un tridente de grupos históricos do folk galego: Milladoiro, Fuxan os Ventos e a Roda. Un recordo especial foi dunha vez que salíamos de Balaídos e chegamos ao barco de Valdeorras e non tiñamos amplificación. Que facemos aquí ahora? Hai que cantar. Nos arrimamos todos para diante do palco e empezamos a cantar a pelo e dixo un home que había ali: ainda hai homes que teñen macanógrafo no peito. Fito, con esa voz de baixo que ten tan característica e tan inusual, porque non hai moitos, pois é o que lle dá un selo distinto de identidade do grupo. Eu estou aquí na música de accidente, non estou por que me dedicar a isto. Levo 35 anos, pero foi unha cousa que surgiu. Eu sou soldador, a veces facía de albañil tamén. Nada, que estamos aquí tomando unha tapa de pulpo que... picando, que vedes, Fito é o actual líder do grupo e un dos membros fundadores. A súa personalidade galega e de raíz encheu de voz no 78 o segundo disco, Falemos Galego, no que se reivindica o idioma. Cantades galego, facedes moi ben, como xa fixeron. O terceiro LP, do 79, titúlase Para os amigos. E vendo a Fito cos amigos da infancia, enténdese mellor o éxito espontáneo e natural que ao longo da historia tuvo a Roda na sociedade galega. Tiñamos unha pandilla moi mista. Éramos desde de 18 anos hasta 90. É un underground nos nosos estilos. Como cantante era nos grupos, era o que acompañaba a todo o mundo e o que dirigía a cuestión máis ou menos se non queríamos facelo ridículo. Había que cantar con él. Carretero, carretero, carretero del Juncal, un otoño traicionero ha secado mi rosal. Fito, humanamente, unha persona estupenda. Lonxe da terriña, lonxe do meu lar, e morriña teño e angustias me dá. Non che nego a bonitura, terriño de terra llea, que che me dera na miña. A difunta de miña nai lle gustaba moito cantar.
Ela sabía moitas cancións retranqueiras, non? Rapaciña de Teix a chapela, os quintos marchamos a servir ao rei. E cando cumpridos, veñamos de volta, con vos casaremos e sodes de lei. Non andar no baile, nin nas festas, nin en nada de particular. Nin andar ao rocío de noite, que algo mole vos pode pasar. Se algún mozo vos pide palabra, non prestalle ninguna atención, que veñen con ideas dañadas para picar se é que hai ocasión. Sempre me gustaron as cancións de alegría, non de tristura. Hai moitas cancións que temos precisamente recollidas por mí, que buscándolle un estribillo e unhas estrofas, pois facías canción de retranca, como pode ser o bistec, que ese home ten un pousiño regordiño e redondiño que bate a muller. E a muller ten unha raza que xuntos o dou na casa, danse gosto que a tocar. E pois, lle faz un estribillo así un pouquiño esdrújulo, como é. Que rico está luz, viste aqueles fritidos con as patacas, carallo, como te atracalas, espérame que vou con tú. A ver, cantamos ou non cantamos? E home ten un pousiño regordiño e redondiño, que o que bate na muller, e a muller ten unha raxa que xuntos os dou na casa, danse gosto canto quer. Hai frases que compoño eu, xa, estrofas compoño eu, pero basado sempre nunha música popular. Cando oía unha nota por aí, se me entraba pola orella, xa gravaba. Entón depois facíamos o majunje. Que rico están los bisteques, fritidos con las patacas, carallo, como te atracarás, espérame que voy con tú, que rico están los bisteques, fritidos con las balóncolas, carallo, como te atrócolas, espérame que voy con tú. Que aproveite. Gracias, igualmente. A retranca para min en Galicia é o máis importante. O meu é popular, é da orella, claro, porque eu sempre fui moi retranqueiro, sempre ando de coña, sempre ando coa retranca. Pica, pedreirinho, pica. Pica, pedreirinho, pica, pica na pedra miúda, pica na muller ayer, que outros picarán na túa. Os amores das mulleres son che coma un tranvía, que cada 5 minutos cambian para outra vía. Xa non te ferrella non ten, ferrella non ten, xa non te ferrella se máis toca ben. Trulla! Miña sogra morre onte, miña sogra morre onte, enterreina no valado, pasei hoxe por ali, ainda retorcí o rabo. A muller que ten 2 homes, non é tonta que entendida, cando lle apaga unha vela, outra queda lle encendida. Xa non te ferrella, ferrella non ten, xa non te ferrella se vais tocar ben. Trulle! Viva Galicia, terra de homes e mulleres con bigote! Sempre tuvimos un éxito extraordinario, por a esencia das cantigas, porque son cantigas da terra que a xente sale, vai a outros países, pero leva esa esencia. Entonces eso queda e pasa de nais a fillos. Por exemplo, se ve nos centros galegos que sempre hai un grupo que toca música galega. A esencia non se perde, a alma desta música non se perde. Co éxito dos primeiros discos, o grupo comezou a dar concertos nos centros galegos de todo o mundo. Venezuela, México, Panamá, Argentina, Gran Bretaña... Chegaron o recoñecemento e os premios, e pouco a pouco a roda íase convertendo nun icono de Galicia non só dentro, senón tamén fora das nosas fronteiras. Pois este é o meu barrio, este é o lugar, a patria chica onde nacín eu. De xeito, alá enfrente, se vedes, hai unha casa cunha porta azul e ao lado unha porta color marrón, pois nesa casa nacín eu. E sempre que podo,
sempre veño a pasear por este fermoso paseo. É algo que está no meu interior. E que amo profundamente a Bouzas. Eu son boucense 100%. De xeito, meu corazón pertence a Bouzas. De xeito, compúxenlle o himno rápido de Bouzas. Eu son unha planta de Bouzas, por así dicilo. Nos meus primeiros anos de músico, cando gravaba en solitario, pois intentei ir a vivir a Madrid, pero somente durei un mes. Tiven que voltar aquí porque o recendo do mar, o cheirume, a resaca, este cheiro que é impresionante, nos camamos o mar e nos camamos a terra. En Madrid era cheiro a gasolina. Antes de entrar na roda, Bernardo gravara en solitario varios álbumes de música pop que tuveron moito éxito. Este Para ti, Dolores, que soa, estivo no alto das listas de vendas da España de fins dos 70. Bernardo é compositor e leva a música no sangue. Detrás de Fito, é o segundo membro máis antigo da formación actual. Despois da súa carreira de músico en solitario, entrou no grupo no 89. E dende aquela, os seus arranxos foron fundamentais na esencia musical da roda. Xamais pensei que era así, que vou facer si xa non ser de mí. A roda é outra querida que teño tamén. Pero o da roda é curioso, non? O meu paso pola roda é curioso porque foi dun xeito así circunstancial. De xeito a mí non me gustaba moito a música tradicional galega. Eu era máis ben de pop, non así. Pero alguén me dixe un día, hombre, Bernardo, a ver se podes vir, que nos falta unha xente e tal. E fun. E dou gracias a Deus por estar na roda, non? Porque empezoume a gustar esta música, empeceime a sentir galego nese momento. Empecé a sentir que algo bulía dentro de min que non espallaba. E de xeito as miñas mellores cantigas compúxenas en galego, precisamente. De todos os xeitos, a miña cuestión é tocar, quero dicir, é divertir a xente, que a xente se divirta, que a xente sinta o meu espírito e que eu sinta o espírito da xente. Pois estou aquí con o meu amigo Pepe, un amigo así moi querido, non? Porque sempre andamos a pasear por aquí, por este fermoso campo. E falamos sempre de fútbol. A cantidad de fútbol base que hai aquí no Rápido de Bouzas, desde terceira hasta os máis pequerrechos, así, é impresionante. Pois ainda fai un rato falábamos con Maté e decía que había máis de 300 muchachos jugando aquí ao fútbol. Sí, señor. Entre la juvenil, cadete, infantís, Benxamín... E te lembras cando gravamos o himno? Naquele 4 pistas aí, mi madriña del alma querida. O compositor foi o Bernardo, que é o que sabe de música. Eu simplemente lle puxen e axudei ca voz, nada máis, non? A ver, como era aquela, a ver. En Bouzas hai un equipo de grande e noble historial, color amarillo y negro, su uniforme habitual. Eu sinto este equipo de Rápido de Bouzas moitísimo. Sinto moitísimo porque forma parte tamén da minha infancia. De xeito xoguei no Rápido de Bouzas, xoguei nos 2 anos na época xuvenil. Este é un músico impresionante, outros con menos calidad musical, pois están millonarios, non? Rápido, rápido, te gritamos sin desfallecer. Rápido, rápido, ala rápido a vencer. Señor Fandiño, aquí estés, con 80... ¿Cantos anos, Fandiño? 81 llevo aquí 20... 81, Fandiño. Pasaron por él todos os porteros de Bouzas. Sí, señor. 23 años llevo aquí. Cada vez que me atopa sempre me dice, e como vai a roda? Vai rodando? Rodando sempre, verdad, Fandiño? Pues, dixo yo, sobrinho tío, vou entrar en Balaídos. Dixo yo, sobrinho tío. Teño aí grandes amigos sempre, sobre todo así moi metidos co fútbol e coa música, claro, porque a música é como unha muller. Canto máis a escoitas, canto máis a tocas, canto máis a sintes, máis a queres. Nós temos ese enganche coa xente que eu chamolle a galiña dos ovos de ouro, porque é verdade, porque é que a xente coñece as nosas cantigas. É moi fácil, é moi doado, pois, entablar unha conversa musical entre o público e nós, porque o coñecer as cantigas é simplemente facer así un xesto, é comezar a cantar eles e nós.
Elas eran de Laiño, elas de Laiño son. Elas eran de Laiño, elas de Laiño son. Oye, Roxo con a braña van vendelo a padrón. Oye, Roxo con a braña van vendelo a padrón. Ay, el elo, ay, el elo, ay, el elo, ay, el alo. Elas eran de Laiño. Motilla de esa feita, bandeiro non vai nada. Motilla de esa feita, o bandeiro non vai nada. Non queremos bandeiro, queremos bandeiretada. Nos non queremos bandeiro, queremos bandeiretada. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la lalo. Aquela pena que se ve ali ao fondo, aquela pena ali aprendí a nadar. Tireime un día, estaba mareachá, non sabía nadar, bueno, empecé a jatear ali, darlle para arriba, eu baixaba, subía, baixaba, hasta que quedei arriba e dixen, bueno, empecé a darlle así como os cans, e desde ese día, pois, penso que non morrei afogado nunca. Eu son neto de mariñeiros, fillo de mariñeiro e non fui un mariñeiro porque quedeime na música, pero en realidade a roda é moi mariñeira. Eu de cabeza non me tiro, porque hai veces que me olvido de nadar e cuando me mojado. Teño que ir pola playa, ali pola area. E me vou metendo na agua pouco a pouco. Nacemos co mar, vivimos co mar, sentimos co mar e amamos co mar, porque a veces tamén viñamos coas nosas noivas por aquí, polas zonas estas de praia, non? Pois para facer as beiras tamén. Está subindo a maré, a agua está limpiña. Aquí hai moita ameixa, hai moito mexilón. Ademais, estas aguas con algas son as mellores, que son as curativas. O mar é a alma, eu creo que o mar é como un deus. A veces che acaricia, a veces che traiciona, a veces che fai moitas cousas, pero sigue sendo o mar. Aquelas cantigas, os mariñeiros, precioso. Nosa Señora da Guía, cantigas que son que arrecenden a mar. Aí veñen os mariñeiros cantando nas súas dorniñas, veñen de moi lonxe, veñen traéndonos as sardiñas. Ai, os meus amores, ai, os meus amores. O casamento da Roda co mar quedou formalizado no cuarto LP, Os Mariñeiros, de 1990, despois dunha paréntese de case 10 anos en gravar discos. O 91 foi un ano importante para a Roda porque entrou no grupo Alfredo, o fillo de Fito. Foi todo un reto, pero con apenas 16 anos, Alfredo entraba no grupo disposto a asegurar o futuro do compromiso entre a Roda e a sociedade galega. Estamos na Facultade de Filoloxía, en Vigo, e aquí están dous poemas que eu escribín. Como non gaño ningún certame literario, teño que promocionarlos así un pouco. Son así xogos de palabras, tampouco hai por que dicir moito. Ás veces podes non dicir nada incluso, non? E xogar coas palabras. No ano 92 aparecía Eu teño un compadre. Este quinto disco da Roda marcaba un punto de inflexión na historia do grupo, que se achegaba ao eido literario musicando poemas como precisamente Eu teño un compadre de Fermín Bouzabrei, título do disco. A literatura e a música, dúas paixóns de Alfredo, que na Facultade de Filoloxía en Vigo estuda o pasado da Roda coa responsabilidade e a honra de quen ten que escribir o futuro. Unha virtude, non, que teña a Roda é justamente o feito de ser un grupo que parte do folk vivo e non un folk, diríamos,
rural, senón un folk urbano. Eu creo que había 4 grupos potentes. Fuxan os Ventos, un grupo propio da tradición popular, Xocaloma, que facían outro estilo de música máis polifónico, non? E Xaraibas, tamén moi comprometido, non? Coa lingua. E a Roda dentro deste abano, non? Pois é o grupo máis popular dentro do popular, non? Pois a música da Roda para min ten un gran significado porque fillo meu tuvo un accidente, que se fío de aí, e estuvo 107 días en coma profunda. En os principios antes de formarse a Roda, ele había estado en Vigo, había estado moito con Fito, e tiñan boa relación, el, o que era da Roda para ele era o todo. Entón, ocorreu-se no un momento foi a poñer un disco da Roda. Cal foi a miña sorpresa? Empezaron a correr as vaguas, aquelas vaguas. Entón, pasou unha cousa, que había 2 enfermeras ali, xóvenes, empezaron a cantar cancións da Roda, e veía un gato, veía un mariñeiro, e veía o gato un saco, empezaron con el boro, ele empezou a recuperar, gracias a Dios, está aquí, feito un campeón. Sempre andas dicindo pro ano que ven, e chega outro ano e pasa tamén, e pasa tamén, e pasa tamén. Sempre andas dicindo pro... A capacidade evocadora das cancións da Roda tamén chegou ao fútbol. Se o disco dedicado ao Celta no 99 formalizaba a relación, esta foliada do Celta xa do 78 foi a peza que comezou a unir a Roda co Celta. Con pezas como esta ou a Rianxeira, a Roda soubo conciliar como ninguén a relación entre 2 amores da sociedade galega, o fútbol e a música. Dixo yo sobriño tío, o entrar en Balaídos, dixo yo sobriño tío, se gañamos lo domingo, fagoche socio de Río. Mítico estadio de Balaídos, feudo do Real Clube Celta, un dos equipos do meu corazón. Ten moita relación con nós, coa Roda, porque o himno oficial e o himno oficioso cantámoslo nós. Tamén aquí se cantou moito aquelo de eche un andar, miudiño, cando xogamos a Copa da UEFA, cando xogamos a Champions League, impresionante, a Rianxeira. Un momento mítico foi o día do ascenso, do primeiro ascenso do Celta, despois de moitos anos na segunda, que foi no 90 e algo. Estábamos aí cantando aí fagoche socio de Río, fagoche socio de Río, o entrar en Balaídos, dixo yo sobriño tío, sempre andas dicindo pro ano que ven, e chega outro ano e pasa tamén, e pasa tamén, e pasa tamén, sempre andas dicindo pro ano que ven. Pero ese día, ese ano foi. Tamén lembro-me dunha actuación que tivemos aí na parte de fora, con motivo do descenso do Celta do Sevilla, un descenso administrativo. Xuntamos aí, eu que sei, 10.000 persoas aí, para apoiar a xente que iba a Madrid a reclamar o que tiñamos gañado no campo, que era a nosa permanencia, a nosa estadía na primeira división. Os que nos queren baixar, os que nos queren baixar, o Celtiñe o Sevilla, tranquilos temos que estar. Vigo tamén lle debe algo a Roda, creo. E ainda lle debe un pouco a Roda, Vigo. Creo que sí. Creo que un día Vigo porallo o nome dunha rúa a Roda, porque somos unha parte importante desta cidade. Mariñeiro, mariñeiro, que tempo quere levar para o mar vento do norte, para a terra vendaval. Terra vendaval, para terra vendaval, ay el elo, ay la la la, ay el elo, ay la la. Ondiñas veñen, veñen e van, e traen o mariñeiro e o levan polo mar. E o levan polo mar, e o levan polo mar,
ay, lelo, ay, la, ay, lelo, ay, la, Boga, boga, mariñeiro, mariñeiro da ría, irás a rede ao mar, colles a sardiña viva. En principio, a Roda naceu como un grupo de voces, máis que como un grupo con instrumentos, non? Había unha guitarra, había un pandeiro, pero o fundamental eran as voces. Agora mesmo siguen sendo as voces, o que pasa é que están un pouco máis arroupadas. É como un traxe de noiva, non? Ti podes ir a casarte pois con un traxe normaliño, pero se vas con un traxe así, con encaixes, con... Pois parece que dá así moito máis... Non sei, é unha sensación máis de boda. Pois así pasa coa Roda. As voces siguen estando aí, son fundamental na Roda, pero tamén a música pois fai de acompañamento, de empuxe. Isto é un ensaio da Roda, ensaiamos na nosa casa. Este é o noso pequeno estudio. A Roda de hoxe é un grupo de músicos profesionais. O traxín de concertos e datas no verán deste grupo exixen disciplina. En Galicia quedan poucos lugares nos que non actuaran. Actualmente van polo disco número 15, A Roda, Alalá, Adora, unha obra que busca integrar o espírito popular dos inicios cunha volta instrumental do grupo e que amosa unha Roda renovada que ano tras ano segue a ter unha enorme demanda de concertos por toda Galicia. Un profesor que eu tiña, pois tocaba na Roda, e un día me dixo, pois, tú queres vir para a Roda? Pois eu que lle dixe, pois, ahora mismo vou para a Roda. Gracias a unha amiga, que por mor dela, pois, entrei no grupo que necesitaba un teclista. Porque desde os 5 anos sinto isto, sinto que a música tradicional é algo que levo dentro. E se vos digo a verdad, cando vamos por aí, eu sempre me marcho con Fito, máis con Bernardo, porque é con que mellor os paso. A primeira vez que cheguei aquí, pois, pensei que era unha xente seria, non? Porque ese aspecto así de serios, pero cando os coñecín, todo o contrario. Ribeira, Ribeira Sacra, ai Ribeira do meu amore. As tablas que colles eu digo sempre, non si, por exemplo, nun grupo folk, amateur, que teñas 20 fechas, aquí se van a facer o doble. Conduzo eu. Son un copiloto. Menor. Pero sabedes por que conduzo eu? Un sábado, ás 4 da tarde. Chegamos todos aquí, collemos o furgón, empezamos a andar, empezamos a andar, empezamos a andar, e hasta logo, Lucas. Rematamos pola noite. Tomamos unha copiña, 4 da mañán. Fito. Non, son o último, cuidado. E non vos digo os novos, eso xa, eso mete medo. Eso xa quedan, é que grogues, van grogues. Se queredes coñecer Galicia, con Bernardo seguro que o coñecedes, porque todos os camiños que non se coñecen, con Bernardo, pero é matemático, eh? Tárdase máis, pero é máis ameno. A xente, eu estou convencido de que era a Roda. Que era a Roda e o público moitas veces te leva, te está levando e tú te das conta que cando se abre o telón a plaza está chea, sempre. O segredo da continuada da Roda é simplemente a raíz, é a terra, é o país, é as cantigas de sempre, as cantigas que non son antergas, son cantigas simplemente. E coido que a música é atemporal. Moitas veces dices, a Roda, a xuventud, non? A xuventud. E depois, a Roda, está actuando a Roda, non lle fan moito caso, pero depois cando empezan a oír, se quedan e son os que están hasta o final. Podes contar o detalle aquel daquelas rapazas? No, que milla xente xove que firman un autógrafo aquí. Levantaban a camiseta. E dixe, os novos, vir para cá, que fajo eu aquí? Escapaban, os novos escapaban. Tive que firmar eu. E Fito firmando a todos, pero... bueno, ao principio Fito era moi tímido. Ao principio... E ainda son, Ahora xa non o eres, ahora hai que mandarche... Tímido fomos. Sigo sendo tímido. Moitas veces dicen que iso que o cantar que ven, é unha virtud que ven moito diso, de que pola timidez. Pode ser. Venio moitas señoras a darlle un bico con toda a ilusión do mundo.
Entón, el se quedaba así, mira, casi escapaba. Eu lle tiña que dar, que nada, que ten que darlle o bico, porque veñan moitas, de todas as edades, de 30, de 20, de 40. Mira o que quere que conte. E depois, cando estou na casa, igual me chama a atención. Non digas iso porque non é verdade. Eu sempre dixen que Fito é como un carballo. Raíces fondas e ramas amplias, grandes. Eso é. Medio da noite puxenme a considerar as voltas que deu a roda e ainda as que ten que dar. Alón no medio da noite puxenme a considerar as voltas que deu a roda e ainda as que ten que dar. Arredor dunha mesa redonda, arredor dunha roda cantar, arredor dunha mesa redonda, arredor dunha roda cantar. Asunto da viúva, a taberna do rei Artur, ataba unha mesa redonda dos cabaleiros de Excalibur. Tamén outro asunto da viúva, a taberna do rei Artur, ataba unha mesa redonda dos cabaleiros de Excalibur. Arredor dunha mesa redonda, arredor dunha roda cantar, arredor dunha mesa redonda, arredor dunha roda cantar. Roda que roda, 35 anos van. A roda da agora namora e que cumpla moitos máis. A roda que roda, 35 anos van. A roda da agora namora e que cumpla moitos máis. Dende esta foto do primeiro disco ata hoxe, hai 35 anos de historia. Pasou o tempo, pero o espírito deste grupo ten unha especie de elixir de xuventude que medra cada vez que alguén tararea algunha das súas cancións míticas. Rematamos esta historia no mesmo lugar no que a comezamos e pechamos o círculo da roda, unindo o pasado, o presente e o futuro dun dos grupos máis importantes da historia da música galega. Estar no mesmo sitio quere dicir xa bastante porque que exista, non? A mesma lareira, pois xa é un síntoma, non? De que exista a mesma roda con distinta lamia tamén é outro síntoma. Non hai queixa. Non hai queixa. Aquí hai dúas xeneracións neste intre, non? Dúa xeneración que estamos unidos por un eixo común que é a música. Nas 3 primeiras grabacións que fixo a roda, o Fito estaba sin barbas. Pero non é porque non tuve barba, é porque afeitaba. O pai compraba os casés, estaban aí no radio casé do coche, de repente atoparte tocando pousa nunha actuación e dicer, Dios, as veces que teño escoitado eu todo eso, non? Para min era increíble, sigue sendo increíble. Isto significa a esencia de ser un músico galego e como te decías, de ser tabernario en parte, pero sobre todo de ser músico galego e cantar cousas do país. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe, vai o gato metido nun saco, ai gatiño xa non volve máis. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe. O meu codo que a roda forma parte da historia galega. O meu soño é seguir, que siga viva a roda. Eu creo que se foi unha persona igual toda a vida. E morreré así, da roda que siga para diante. Por iso algunha roda, ten que rodar. Que os meterán nun saco, como fixeron co gato. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe, vai o gato metido nun saco, ai gatiño xa non volve máis.